¿Qué tal? ¿Cómo están? Muy buenas tardes. Bienvenidos otro día más a Vigo a Debate, aquí en Localidad Televisión Vigo. Hoy nos vamos a acercar hacia uno de los elementos fundamentales de la ciudad, por lo menos en la historia reciente, porque nacía a mediados de los años 80 la Federación Vecinal de Vigo, primero como coordinadora, pero luego ya sí formalmente como Federación Vecinal de Vigo, con el nombre de Eduardo Chao, para, digamos, convertirse en la voz, en la voz, el sentimiento y las necesidades también de todos los ciudadanos, de los vecinos de las distintas parroquias, de los distintos barrios de la ciudad, de las distintas áreas, en definitiva, del centro de Vigo. Un movimiento que nacía además con, con un espíritu reivindicativo, un espíritu de protesta, de manifestar las necesidades de los vecinos, sobre todo ante las administraciones, y de hecho eso se ha dejado ver a lo largo de estos casi 30 años en las relaciones entre la Federación Vecinal, entre la Federación de Asociaciones Vecinales Eduardo Chao, como es su nombre completo, y precisamente sobre esto es sobre lo que vamos a hablar hoy en este tiempo de Vigo a Debate. Vamos a analizar cuál ha sido la trayectoria, la historia de esta Federación Vecinal, también cuál es el presente, el momento en el que nos encontramos y hacia dónde va y hacia dónde tiene que ir la Federación Vecinal Eduardo Chao. Para eso nos acompaña, pues como representante de esa primera corporación, digamos, esa primera ejecutiva que dirigió esa primera federación vecinal, nos acompaña Antón Bouzas. ¿Qué tal? ¿Cómo está? Buenas tardes. Buenas tardes, muy bien. Bueno, ¿cómo fue ese momento en el que nace? Porque tú fuiste secretario de esa primera, digamos, ejecutiva. ¿Cómo fue ese momento en el que se genera esto y se gesta un movimiento que se convertiría en bandera de las necesidades de los ciudadanos de la ciudad de Vigo? Bueno, pois, se non recordo mal, que pasaron moitos anos xa, isto viña un pouco porque en algúns barrios de Vigo había uns comités de barrio nos últimos anos do franquismo que eran clandestinos, que fundamentalmente traballaban aspectos de falla de guarderías, o tema de a traída de agua, que non en todos os barrios había, fundamentalmente tamén o alcantarillado, a carestía da vida. Bueno, había toda unha serie de problemáticas que de aquelas primeiro se trataban a través destos comités, de xente que nos coñecíamos, porque estábamos nun entorno de persoas que consideraban que había que participar en política para resolver a vida. Sí, pero como dices, eso nace na clandestinidade. Como se facían chegar esas propostas, esas necesidades a oficialidade, digamos? Bueno, eu daquelas conocía que había no Calvario unha organización bastante potente, digo potente dentro das posibilidades daquelas, que non ten nada que ver co que hoxe hai, non? E despois tamén en Casco Vello Vigo Centro nos coordinábamos xa de aquelas e bueno, na clandestinidade nos conocíamos porque tamén militábamos en sindicatos, en partidos de esquerdas, en organizacións de tipo social. E foi cando despois hubo unha evolución moi grande, tan pronto morreu Franco, de que parece que todo o mundo tiña entusiasmo por organizarse, por participar. Bueno, esa explosión que se xenera despois de tantos anos de comprimir a necesidade de expresarse por parte en este caso, dos veciños e dos distintos colectivos, que finalmente, unha vez que entramos na democracia, se produce ese proceso da transición, sen dúbida estoupa, como ti ben dicías, non? Sí, daquelas o que se facía eran moitos panfletos que se repartían polos barrios intentando crear unha conciencia de que había que mobilizarse contra as injusticias que había ou as desigualdades. Tamén había unha pequena, non era unha revista, un folleto máis amplo onde se falaba, sobre todo, eu digo que daquelas parece que eran temas máis ben relacionados co sociosanitario, porque se pelexaba moito por o tema de que chegara a auga potable a todos os barrios da cidade e a todas as vivendas, porque había moitas que non o tiñan en distintos barrios, e sobre todo o alcantarillado que sabemos pola historia da humanidade que é fundamental na prevención de enfermedades e de, bueno, hai moita xente que pensa que o gran avance da medicina se fixo cando se empezou a canalizar as aguas residuales dos ciudadanos das urbes, non? Entón eran un pouco esos elementos, tamén se falaba moito do tema que se incorporaban as mulleres ao traballo, pois que non había guarderías,
e a carestía da vida, a subida dos autobuses. Había toda unha serie de temas clásicos que cada vez que se analizaba, observando, se facía un diagnóstico do que estaba pasando, pois intentaba mobilizar con pequenas concentracións, salidas á rúa, pero despois da morte de Franco, digamos que eso foi unha explosión de ganas de participar, as cousas cambiaron moito e houve moitísimas xuntanzas para conquerir que todas aquelas persoas que andábamos por aí pues, nos juntáramos en esa coordinadora. Non foi algo que pasou da noite a mañán, de feito hubo varios anos e varios intentos previos ata que finalmente se conseguiu concretar esa Federación Veciñal de Veciños, de asociacións veciñais na que as distintas asociacións estarían representadas. Vamos a analizar todo isto, pero pasamos dun extremo da orixe ao momento actual. Nos acompaña María Pérez, a actual presidenta da Federación de Asociacións Veciñais. Que tal, María? Como está? Boa tarde. Que tal? Bueno, vendo hacia a cara atrás, dende a perspectiva actual do mundo de agora, porque falaba Antón, por exemplo, de cousas que agora mesmo nos parecen moi evidentes. Pouco podemos imaginarnos un Vigo sen rede de saneamiento, sen rede de alcantarillado, pero sen embargo, dende a Federación Veciñal segue sendo necesario a solicitude e a reivindicación de moitos temas que están a día de hoxe prácticamente sen revisar por parte das administracións, non? Sí, por suposto. É importantísimo a laboura que se fixo anteriormente, como dicía Antón, desde que se formou a Federación, pero que por exemplo, a rede de abastecemento, hai parroquias que hai que seguir reivindicando todos eses temas porque non en todas as parroquias está ben o saneamento, as rúas, hai parroquias que as rúas non se arranxan dende fai moito tempo e por eso a Federación ten que estar aí pois pelexando para que as veciñas e os veciños de Vigo pois podan disfrutar de todos os servicios que non é como era pois nos anos 80, pero que sí hai moitas carencias e por iso sobre todo en parroquias do rural, que se di que se chega a todas as parroquias, non se chega a todas as parroquias, porque hai parroquias que están bastante abandonadas, entón necesitan dun interlocutor como ten que ser a Federación, lles guste aos políticos de turno ou non lles guste, porque teñen que entender que nós non somos políticos, somos un grupo de veciñas e de veciños que creemos no movimento vecinal e que nos teñen que escoitar, lles guste máis ou menos, e intentar pois que haxa un diálogo fluido con todas as administracións, porque porque non é o mesmo unha asociación que faga unha reivindicación e se non lle atenden as súas reivindicacións a través da Federación, que se entende que está agrupando 36 asociacións, que se lle ten que respetar. Entón, claro que temos que seguir reivindicando e intentar seguir na línea do que sempre foi o movimento veciñal, reivindicativo, pelexando. Falaba Antón, María, sobre eses inicios, sobre todo no franquismo, no que de maneira clandestina existía unha rede conectada perfectamente para analizar cal é a situación e cales eran os principais problemas. E lle preguntaba como se facía chegar eso á administración, moi difícil, dende logo, pero agora é máis sinxelo facer chegar as reivindicacións á administración, é máis sinxelo que te escoiten? Agora mesmo para a Federación é moi complicado que algunha administración nos escoite, non nos escoita directamente. Nós recuperamos temos boa relación coa Xunta da Diputación, pero co Concello de Vigo a nosa relación é nula. Non hai relación, non nos escoitan para ningún tema, ni os temas importantes da cidade como a área metropolitana ou aeroporto. Neses temas de cidade a Federación non está invitada, agora mesmo. Agora mesmo. Porque sí que houve momentos ao longo da historia da Federación Veciñal de picos, momentos de millores relacións, peores relacións, digamos que isto foi como unha relación sempre de amor-odio entre as administracións e tamén a Federación Veciñal. Bueno, precisamente para saber por que estamos agora neste momento, poderíamos falar, por exemplo, coa anterior presidenta, que tamén nos acompaña, Elena González. Que tal, como está? Boa tarde. Hola, boas, que tal? Bueno, que pasou para que pasásemos dunhas relacións no inicio, cando ti entraches na Federación Veciñal, boas co Concello, podemos dicilo así, reivindicativas, tamén
exercendo ese papel de voceiros dos cidadáns, das necesidades das parroquias, dos barrios, pero boas relacións, en definitiva, a situación que estamos agora, porque tamén cando remataches o teu período na Federación Veciñal, a relación con concellos estaba completamente rota. Bueno, eu teño a grandísima suerte de haber empezado no ano 89-90, polo tanto xa pasaba a época franquista, e polo tanto cheguei nunha época de concienciación social moi importante, né? Aparte nun barrio donde puden aprender moitísimo, e lle debo casi todo a Asociación de Veciños de Colla Camiño Vello, donde puden aprender como tratar a xente, donde puden conocer as necesidades da xente, donde puden, además, colaborar moitísimo cas institucións. Eu fui unha persona moi afortunada sendo presidenta de Colla, e incluso despois sendo presidenta da Federación, porque sempre nos levamos moi ben ca administración, gobernar a quen gobernase, o sea, de todos os alcaldes. Eu que pasei por todos os alcaldes, menos por Soto, do resto, pues, pasamos por todos desde que estuve en Colla, ¿no? Entonces, eu son das persoas que parto que a Federación non vale absolutamente nada se non valen as asociacións. Entonces, o mérito da Federación é agrupar xustamente esas asociacións, ¿no? Asociacións que traballan por os barrios, asociacións que conocen a xente e asociacións que conocen perfectamente as necesidades de cada barrio. Entonces, que tuve unha relación moi boa, pero non solamente o que é o colectivo inteiro, nos tuvemos unhas relacións perfectas, sempre gobernar a Corina Porro, gobernar a Carlos Príncipe, gobernar a Luis Pérez Castrillo. Eu creo que era porque realmente o que levábamos desde a asociación e despois desde a Federación, que estuve de secretaria tamén da Federación, moitas veces, o sea, a maioría das veces eran cousas moi lógicas, non? E despois o que entramos xa foi nun proxecto de ciudad. Eu creo que o momento veciñal foi crecendo pouco a pouco. Eu creo que os inicios do momento veciñal foron perfectos, preciosísimos, era a época en que tiña que estar. Despois no momento veciñal entramos unha serie de persoas que o que queríamos era traballar por o ben da ciudad, unha serie de persoas que nos importaban un bledo as siglas que había. Entonces, eu creo que se notaba realmente que traballábamos por a cidade. Desde a Federación, o que hubo un momento, sobre todo cando eu teño que decir, además, só fui unha persona moi afortunada, porque a verdade é que comigo estuvo un equipo de xente de quitar os sombreiros, chapó, entonces o que había era un proxecto de ciudad. Cando un movimento, como movimento veciñal, ten un proxecto de ciudad, os políticos asústanse. E iso foi o que empezou a pasar. O sea, realmente nos tiñamos un proxecto de transporte, un proxecto de transporte metropolitano, nos tiñamos un proxecto de muller, nos colaboramos moitísimo no urbanismo desta cidade. Nos dous plans xerales. Nos dous planes xerales, nos tiñamos un proxecto de muller estupendo, nos tiñamos un plan parroquias, onde todas as asociacións se habían molestado en conocer as necesidades da súa parroquia e presentalas ao Concello. O sea, nos tiñamos un montón, empezamos con vivienda, empezamos con un montón de temas increíbles que eu creo que asustamos os que estaban gobernando. De feito, antes de Abel Caballero entrar no goberno, xa dixo que acabaría con... Bueno, eu creo que a súa intención era acabar comigo sola, non? Pero dixo clarísimo, o sea, por qué? Porque se lle facía grande, porque realmente eu creo que todo o mundo sabe que non ten nin puñetera idea do que é un movimento veciñal, non? Entonces, chegou un momento en que todo isto se fixo moi grande e non soupo, porque se fora medianamente inteligente, houbera aproveitado toda esta xente que estaba comigo na directiva para axudarlle a facer ciudad, pero como é moi soberbio, pois non foi capaz de facelo, non? Entón, aí empezou, de alguna maneira, a querer romper, non? Entón, estamos falando dunha loita de poder. Dun antes e un despois. Eu creo realmente que non o entendeu.